Dende marzo aquí na rúa Xesús Carro de Compostela estades a vivir o que podemos considerar un pesadelo. Sí, un pesadelo grande, porque este edificio era un edificio moi tranquilo, somos poucos veciños, pero moi tranquilo, e desde marzo veu unha familia a vivir aí, e bueno, desde escándalo a calquera hora do día, a calquera hora da noite, dá igual a hora que sea, andan con drogas, encontraste nas escaleiras con yonkis, con drogatas, eles tiran pola ventana a mercancía e os outros recóllenos aquí na acera, mas pola parte de atrás. Tratastes de falar con eles de algún xeito, de poñervos en contacto con eles? O que é cara con eles non falamos, así en directo non falamos nunca, porque non sabemos tampouco como enfrentarnos a eles nin como decirlles. E non se cortan un patacón, sabiches ti és testigo ahora mismo do que acabamos de ver. E é así todos os días, entonces isto non estamos dispostos a soportar isto. Tardamos moitísimo tempo en salir da merda esa, macho, e agora volver outra vez con isto, empezas a ver cousas que che recordan o pasado, e o peor é a inseguridade que lle dá ao barrio, a xente ten medo xa, e isto non pode ser. Espera, no, ¿quién está timbrando? Ah, está arriba, nada, un perdón, segundo que queremos. Escándalos continuamente, pero dalle igual que sean as 9 da mañán, as 4 da mañán, as 12 do mediodía, a unha, discuten entre eles, baixaron con un cuchillo, amenazaron con prenderlle lume, botarlle gasolina e prenderlle lume ás nosas portas, as portas individuales, e aparte romperon o portal da vivenda. Como está a levar esta situación? Levando a pouco con moito sacrificio, ben non sabe Dios, porque isto é un non vivir, Nós levamos 48 anos, fixo 13 deste mes que vivimos aquí e nunca, jamás tuvemos problemas entre os veciños. A suciedade, que tiran todo polas ventanas, colillas de porros, de todo. Ademais, polo que se ve unha familia con nenos. Moitas veces cando veñen coches están os nenos presentes, pasan as cosas pola ventanilla e os nenos están aí. Esta é a parte traseira do edificio, esas son as fiestras polas que tamén se fai este menudeo, este lanzamento, non? Sí. Vos sabedes que esta é unha familia que xa foi botada da rúa Rianxo. Sí, de aí de Vista Alegre, xa os botaron polo mesmo problema. Nós queremos unha solución porque levamos desde o mes de marzo que viñeron eles para aquí, que isto é un sin vivir. Pois nós imos intentar falar con eles, a ver se temos algún tipo de resposta. Tiñamos a intención de tentar falar coa familia que vive neste piso, pero mentre estábamos aquí falando cos veciños, chegaron nun coche e en canto nos viron, deron a volta e marcharon.